non solamente bueno, buenos días, buenas tardes, boas noites, según a hora que vexades isto. Sabedes que a miña pasión é amosar sitios de Galicia, Pontellas, Muiños, Petos de Ánimas, Cruceiros, o patrimonio que hai, pero en Galicia hai máis, porque houve personaxes que fixeron historia, e persoas moi influentes a nivel, pódese dicir que mundial. Estamos hoxe, non existe xa edificación donde a finales do siglo XIX Alfonso Graña, coñecido popularmente como rei dos xíbaros, este home controlou unha parte da Amazonia que equivaldría a mitad de España, e foi un personaxe moi importante na súa época. Xa teño escrito, pero ademais podredelo ver, e hai incluso un documental da televisión española que fala do personaxe, e vos recomendo que metades Alfonso Graña, e del sabredes máis. Este home durante un período de 12 anos, por motivos da vida, non sei, o de rei, o mellor pode ser que lle puxera un título aí ficticio que non fora tal rei, senón que fora un patrón dunha extensión importante, moi respetado polos indios da zona, pero ademais este home popularizouse moito porque participou nun proxecto que tuvo a República Española de investigar todo o que era o Alto Amazonas, naquel momento desconocido, e se fixo famoso tamén polo rescate duns hidroavións do exército de Perú que se habían perdido, tamén por colaborar directamente a petición de Standard Oil, unha petrolera moi importante na súa época do que era a explotación petrolífera da zona, e sobre todo, bueno, pois porque este home tuvo un poder moi importante na época. Deixamos aí. Quedamos o recordo, pois aí esta placa, aquí pon Casa Natal de Alfonso Graña, rei de los Jíbaros, e buscado 1876, 1934, que creo que foi a época da morte deste home, que curiosamente nas ébolas depois de pasar cousas rocambolescas, porque algún describe como un Indiana Jones, outro como un pícaro. O personaxe en sí merece a pena, e despois de tantas aventuras e tanto, e incluso baixar pola Amazonia nuns sitios que solamente os xíbaros e Alfonso Graña era capaz de baixar as canoas por uns rápidos, non me acordo agora o nombre, na región do Alto Marañón. O home morreu dunha enfermedad destas, unha enfermedad que nos pode dar a ti, a min ou a calquera sin ir a Amazonia, non? Vale, deixamos. Alfonso Graña, rei dos Jíbaros, e este era o sitio onde este home naceu, e daqui, escapando das necesidades, da miseria, da pobreza, foi para América e se fixo rico, millonario e influyente. Hasta logo.